Bueno, damos comezo entón a sesión ordinaria do mes de setembro no pleno de Outes que ten como primeiro punto da orde do día, como é habitual, a aprobación da actas, neste caso, das sesións anteriores. Se teñen alguna consideración que facer, Partido Popular, Non temos nada. Pessoa, Eu sí. Vamos a ver, na de suyo só a ver, non é por nada, pero debe ser sí. o escribir, o pasar. En a última do mes de agosto, gustaríame que se modificase o escrito do terceiro grado feito polo Partido Socialista, no que di textualmente: polo mosteiro están vostedes estes momentos en alza. Parece ser que se tarde polo camino. E debería poñer: o lavadoiro do mosteiro está nestes momentos sen auga. Parece ser que se tarde polo camino. Non é por nada. A ver, non é por nada concreto, pero se alguén lee a acta do pleno, mellor pensa que o voceiro do PSOE verase un pouco no final, non? Non precisamente nada. Vale. Tamén unha das preguntas que planteaxes había tamén un pequeno erro que tiña que tener Facebook que xa estaba detectado, me parece, verdad? Vale. Bueno, pois entón, se vos parece, incorporamos esas pequenas modificacións e aprobamos, bueno, procedemos a votar a aprobación das actas. Votamos conjuntamente as dúas actas, parece ben? Sí, votos a favor das aprobación das actas dos plenos anteriores, apróbase por unanimidade. Ben, seguimos entón na actividade de control. Como ven, non hai non se presentou ninguna moción, digamos, en tempo e forma, pero, bueno, teño que preguntar se hai alguna moción que se queira presentar por a vía de urxencia. Si, nós temos Dúas mocións por a vía de urxencia, bueno, pois ustedes teñen unha, vale. O primeiro que temos que facer é argumentar e votar a urxencia. Vamos a ver participación. Sí. Ui, como faz? Eso non se pode facer. Eso concretamente non se pode facer. É a costumbre. Sí, como se hace? Este xa teño do papel. Bueno, o primeiro que hai que facer, por tanto, é argumentar, se os parece ben, a urxencia. Quero indicar isto, quero remarcar isto. O que se debe facer en primeiro lugar é debatir e aprobar se considera a urxencia. Por tanto, non os contidos da moción. En caso de que se aprobe a urxencia, deberase debatir posteriormente. Entón, pois non sei, empecemos coa que vostede considera. Ben, empezamos por a urxencia. Vale. Ben, pois, a urxencia desta moción ven dada porque non temos coñecemento de movimentos por parte do Goberno para acollerse a este programa. O prazo de adhesión a esta liña das UNAS remata o día 9 de outubro e, polo tanto, este é o último pleno no que se pode presentar. Esa é a argumentación que temos para a urxencia. Bueno, teñen vostedes algo que comentar sobre a urxencia desta moción? Dado que o prazo queda limitado a este pleno, pues
consideramos que sí ten urxencia. Eu creo que a ausencia neste caso tamén está máis que demostrada, porque canto antes reciban ou poidan recibir os vecinos as axudas, moito mellor. Vamos a ver. Non, sin embargo, non consideramos que a ausencia estea ben argumentada. Por que? Porque o PEL reactiva e a posibilidade de que os concellos se adhiran a este PEL reactiva está arriba da mesa publicada, se non me equivoco, del mes de xullo. Xullo, o agosto, publicado, pero xullo o agosto. Por tanto, nós entendemos que as mocións de urxencia, a menos que se queira, evidentemente, pois, deturpar o que é unha moción de urxencia, son aquelas cuestións que surden no intervalo que vai dende que se convocan as comisións, que, por tanto, non poden ir ás comisións esas mocións, vale? É a celebración do pleno. Se surdira, se a Deputación sacara unha liña de axudas, pois, despois de que nós convocáramos a comisión o pasado, non sei se foi, 20 de agosto, setembro, perdón, entón entenderíamos urxencia, pero a cuestión é que vostedes puderon presentar esta moción no seu momento para que fora debatida, como teñen que ser todas as mocións, nas comisións, e fora convenientemente informada, como deben ser as mocións, vale? E, desa maneira, estaría agora discutíndose neste pleno. Por tanto, a nós non nos parece que esta sea unha forma de proceder. E vostedes o teñen sinalado noutras ocasións. As mocións de urxencia son excepcionais e teñen que atender a eses motivos. Ustedes puderon presentar esta moción sin ningún tipo de problema hai 10 días. Se non o fixeron, non sei por que foi. Por tanto, nós non podemos, nin imos a votar a favor desta ausencia, da ausencia desta moción. Hai outra circunstancia máis que se dou precisamente neste caso, é que cambiáronse precisamente para este pleno as datas das celebracións das comisións informativas, que conleva tamén unha variación nos plazos de presentación das mocións. Tuvo a súa influencia na presentación deste documento, que en lugar de ser presentada o luns ás 12 da noite, foi presentada o martes pola mañá. Non tivemos tampouco a oportunidade de presentala na comisión correspondente, posto que non se convocou ninguna. Eso sí se ten feito en outras ocasións, de presentar mocións fora de prazo, poder debatilas na comisión, todos os grupos políticos, e en este caso non se pudo facer porque non houve ninguna comisión. De todas formas, nós temos que seguir a explicar a ausencia como pensan todos os grupos políticos. Non sei se ten algo máis que dicir, pero nós reiteramos o mismo. Vostedes sabían perfectamente cando que neste pleno, igual que o anterior, xa a comisión se celebrou o xoves anterior, non se celebrou tanto o luns como se venía celebrando, e, por tanto, vostedes deberían estar, digamos, advertidos, estaban advertidos de que había que presentar a moción no seu momento. Reitero, repito, isto non é unha cuestión do tema que se pode chegar a debatir, é unha cuestión de procedimento. Se facemos todo así, pois estamos con 3 mocións de urxencia que non son correspondentemente informadas nos plenos, nas comisións, cando poderían ter sido, por menos este. Entón, bueno, pois entramos nesta dinámica, en fin, non sei onde imos a chegar. Nos reiteramos que non imos a votar a favor da urxencia. Procedemos a votar? Vale, votos a favor da ausencia. Vale. Votos en contra, abstencións. Aprobas a ausencia. Por votos a favor do Grupo do Partido Popular, do BNG e do PSOE. Bueno, pois agora pode pasar a expoñer a moción. Moi ben, moitas gracias. Pois, no pleno ordinario da Diputación Provincial da Coruña do pasado mes de xulio aprobouse unha modificación do Plan de Emprego Local 2023, o PEL, para a inclusión neste programa PEL Concellos dunha nova liña de actuación que se denominou
Fondo de Financiamento para a Renovación Económica e Social da provincia da Coruña. Esta nova línea ten por obxecto axudar aos pequenos empresarios e autónomos que se viron afectados pola crise económica ocasionada polo COVID-19. Para que os afectados poidan acceder a estas axudas, os concellos deben adherirse a dito plan e xestionar a distribución dos fondos. No caso do Concello de Outes, o reparto feito pola Deputación corresponden de 97.172,29 euros a distribuir entre os solicitantes que cumplan os requisitos con axudas entre os 1.500 e os 3.000 euros. Nos consideramos que eses cartos poderían axudar a moitos dos nosos veciños a paliar, en alguma medida, os efectos negativos que na súa economía provocou esta terrible crise. Por todo o que acabamos de expoñer, requerimos deste pleno o seguinte acordo: que o Goberno local solicite á Deputación Provincial da Coruña a adhesión do Concello de Outes a esta liña de axudas para que os autónomos e microempresas do Concello afectados polo COVID-19 teñan a oportunidade de poder acceder ás mesmas. Moi ben. Ten a palabra o grupo do BNG. Bueno, pois nos probablemente teña razón o señor alcalde en que non podemos entrar en esta dinámica de meter as mocións por vía de urgencia cando pois tivemos prazo suficiente para facerlo. Pero o que sí é urxente, e por iso o voto a favor da urxencia deste grupo do BNG, que si é urxente é a situación económica de moitos dos nosos autónomos e empresarios. Entón, nós pensamos que toda aquela axuda, veña de onde veña, que se poda conseguir por parte do goberno local para paliar ou cando menos amainar a súa situación económica, pois debe intentar conseguirse. E o PER, pois, é unha delas. Non sabemos porque hasta ahora o goberno local non fixo os trámites necesarios, xa que di vostede que está en activo desde o mes de xuño, pois tuvo tempo suficiente tamén para adherirse ao programa. Moi ben. Me voto vostede, sí? Sí. Ten a palabra o do grupo socialista. Pois nada, eu decir que me sentí orgulloso cando vin que a Diputación da Coruña era a primeira das grandes institucións en poñerse ao lado dos vecinos. E se o que nós intentamos facer desde aquí, desde a nosa pequena situación, cando aprobamos un gasto para axudar aos veciños, a estes veciños, imaginen agora se o que nós lhe ofrecíamos o poden multiplicar por 4 ou por 6 de cara a sobrevivir nesta crise sobrevivida polo virus. Eu suponía na miña ignorancia, que exactamente tenua, que o Concello xa estaría contando con estas axudas da Deputación, pero dado o caso de que tampouco non sei nada, o meu voto vai non ter a favor. Bueno, nós sobre o contido pouco oímos a decir, non? Nós efectivamente estamos traballando para adherirnos ao PEL Creativa. Xa fixemos diversas xestións nese sentido. En primeiro lugar, pois estivemos estudando ben a posibilidade, a compatibilidade das axudas que xa ten un concello respecto a estas do PEL Creativa e, sobre todo, nunha dirección para ver se as nosas axudas, tal como se establecen nas bases do PEL Creativa, xa servían como cofinanciamento do Concello para as axudas do PEL da Deputación, porque, como ustedes sabrán, a Deputación non financia 100%, senón que financia o 80%, se non me equivoco. Quería a posibilidade que se o Concello tiña publicado, como temos, as axudas propias, xa esas axudas sirven de cofinanciamento, xa non hai que aportar ese 20%, porque xa eso temos unha confirmación de que é posible, e, en segundo lugar, xa, por outra banda, xa se están dando os pasos para solicitarlle a Xunta de Galicia
na medida en que esta non é unha competencia propia do Concello, este tipo de axudas, pois a propia bases do PER Reactiva indícanos que o Concello ten que pedir, entre comillas, os informes positivos, en este caso, por menos 60 días, que hai quen ten competencia sobre iso, para poder publicar e para poder seguir adiante con as axudas do PER. Eso xa se fixo, digamos así, fixo a petición de informe a Xunta de Galicia e agora o que imos a facer é solicitadas. Para iso temos hasta o 9 de outubro, como se está dicindo aquí, pero non por solicitadas antes íbamos a ter as axudas antes, porque agora depende dos prazos da administración provincial. Por tanto, bueno, nos votamos a favor de algo que xa estábamos traballando. Non sei se queren dicir algo. Sí, que nós lo que nos importa cal é o motivo polo que vayan a aderirse a este plan, sexa iniciativa propia ou sexa un pouco condicionados pola presentación desta moción. Nos, o único que nos interesa e que queremos é que os veciños de Outes non se queden sin a oportunidade de poder acceder a ese tipo de axudas por feito de que o Concello non se acolla a ese plan. Entón, é o que busca esta moción, única e exclusivamente. Bueno, nós coincidimos coa necesidade de aderirnos e de que os negocios teñan este tipo de axudas para seguir subsistindo. Bueno, procedemos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, entón, temos a segunda das mocións que vostedes teñen que justificar a ausencia. Ben, pois, a ausencia desta segunda moción ven dada polo probable comenzo das obras e despois de que nestes días os veciños nos fixeran chegar que non están satisfeitos coa ubicación destes aseos e que vostedes non atenderan oportunamente as súas reivindicacións, pois creemos que é urxente tomar o acordo que propoñemos, pois consideramos que ainda estamos a tempo e que se pode levar a cabo. E canto antes se faga, moitísimo mellor. Sí. Teño unha palabra ao portavoz do BNG, do Partido Socialista, para argumentar a ausencia. Bueno, eu con respecto á ausencia desto, si o tiñamos, a verdade que si que o tiñamos menos claro, non? Por un lado, porque houve varias comisións ao respecto, nas que creo que todos expusamos os nosos posicionamentos xa naquele momento. A posteriori foi traído o tema nos meses no ano pasado podes explicar? Sí, non te preocupes. Sí. Facemos un receso de 2 minutos. Sí, de compañía. Sí. Vale. Bueno, estábamos argumentando a ausencia. Bueno, facemos un receso de 2 minutos. Vale. Despois de este breve impasse, e continuamos entón no punto no que estamos debatindo a ausencia desta moción presentada polo Partido Popular. Entón, Anxo, Nada, simplemente pedir que a nós sorprende ou non nos sorprende, é dicir, que creemos que é triste que teñamos que levar este tipo de cuestión ao pleno cando xa se expresou o posicionamento de todos os grupos e cando sempre dixemos que sempre estamos a favor de chegar a acordos co veciñanza e, por tanto, estamos a favor da ausencia. Tengo a palabra para o Grupo Socialista. No, estaba ahora pensando xa noutra cousa. No, eu creo que neste caso a ausencia pois está argumentada
porque xa están adjudicadas as obras e en calquer momento poden comenzar. Entonces, eu vou votar a favor da ausencia. Ben, non volvemos a decir o mesmo sobre a ausencia, non? Pensamos que isto se podría ter presentado, se se quisera, na comisión, para a comisión, non foi así, vale? Entramos nun xogo, dende logo, pois, que non sei onde nos vai levar, o xogo de presentar mocións deturpando o que é a vía de ausencia, e pouco máis temos que dicir. Se os demais grupos a ven viable, pois adiante, debatamos isto e o que consideramos oportuno. Nós, dende logo, non imos entrar nese xogo. E creo que nunca se entrou nese xogo aquí. Pero, bueno, va vostede. Ten vostede, sí. Sí, eu quixera decir unha cousa, José, que si é certo que houve comisións, si é certo que puderon tomarse acordos, si é certo que se puderon decidir calquer cousa, pero independientemente de calquer consideración e de calquer decisión, eu creo que ratificar que é un acto que pode distinguir a un bo gobernante dun que non o é. En este caso, pois, ainda que se tomaran esas decisións, se é certo, se estábamos equivocados, se os vecinos que realmente van a sufrir ese tema... Disculpe, ese é o contido da moción. Claro, non é a ausencia, porque eu só respeto. Se me deixa acabar, Vale. verá que non é. Continúa, sí. Pois, independentemente de eso, creo que se agora, neste momento, sabemos que os vecinos siguen sin estar de acordo, pois creemos que é urgente retomar de novo este asunto e debatir esta moción. Bueno, moi ben. Votamos a ausencia desta moción. Votos a favor da ausencia. Votos en contra. Abstencións. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Ben, pois o Goberno Municipal, con cargo a fondos procedentes do superávit municipal do 2018, herdado do anterior Goberno local, entre outras actuacións, proxectou a construción duns aseos na praia de Lorna, que foron obxecto de diversas controversias en torno á súa necesidade, oportunidade e, sobre todo, sobre a súa ubicación. O noso grupo fixo un rogo ao Goberno no pleno ordinario de febreiro deste ano para que atenderan as queixas que os veciños manifestaban ao respecto e que se consensuara unha solución que satisfixera a todas as partes implicadas. Despois desto, no pleno do mes de agosto, preguntámoslle ao Goberno se tiveran contactos cos veciños afectados e, de ser así, a que solución chegaran ante a reivindicación veciñal de un cambio de ubicación deses aseos. Nese mesmo pleno municipal, o Grupo Municipal Socialista fixolles un rogo para que volveran a reconsiderar esa ubicación antes de que se empezaran as obras. A resposta que nos deron ante esta situación foi que non van a andar de atrás para diante, que vostedes pensan que non van a causar ningún problema e que, polo tanto, seguirán adiante sin facer ningún cambio. Tendo en conta esta resposta e tendo presente que en moitas ocasións o señor alcalde dixo que en relación a estes proxectos poden ser modificados sin ningún problema en calquer momento, independientemente de decisións ou consideracións anteriores e sempre atendendo as queixas e o malestar que os veciños implicados seguen a ter agora mesmo, pensamos que o Goberno ainda está a tempo de rectificar e, polo tanto, vémonos na obriga de presentar ao Pleno da Corporación esta moción co fin de chegar ao seguinte acordo. Primeiro, que se paralice a actuación referenciada ata que se chegue a un acordo definitivo cos veciños afectados. E segundo, que volvan a retomar os contactos cos veciños e que utilicen todos os recursos precisos co fin de acadar ese acordo que satisfaga os intereses dos mesmos, de maneira que estes non teñan que sufrir permanentemente unha ubicación deses aseos que non desexan. Moi ben, ten a palabra a portavoz do BNG. Moi ben. Portavoz, Bueno, vostede acaba de dicir que se podía ter presentado a comisión, que se podía ter falado en outros momentos e que nos tiñan que presentar agora. Nos trasladamos tanto na comisión como tamén presentamos un rogo no seu debido momento que creíamos que era necesario que o Goberno chegar a un acordo coa veciñanza que se queixaba da organización, porque sempre é mellor que as outras partes de consenso antes de que seren impostas por o Goberno de turno, non? Por lo tanto, iso quede claro, non vai a ser
que alguén dúbide deste posicionamento, non? Nos temos claro que se fixeran ese traballo antes non tíamos por que estar debatindo isto, non tíamos por que debatir a urgencia, non tíamos por que debatir a aprobación desta moción, porque xa terían chegado a un acordo coa veciñanza afectada e, por lo tanto, isto non estaría pasando. Por lo tanto, tampouco nos pode inculpar a oposición de que se faga traballo neste sentido. E, por outra banda, incidir en que vostedes levan máis dun ano gobernando coa mamorreo dicindo que son un goberno do diálogo, que son un goberno transparente, que son un goberno participativo, cando, por desgracia, iso se queda na palabra. E xa vai sendo ahora que o demostra. E non entendo tampouco que problema hai con que se debatan as cousas. Vostede di que se está deturpando a utilidade da urxencia, pero isto está debidamente justificada a súa urxencia, e eu, sinceramente, pensamos que a vostede non lle molesta realmente que se deturpe ou non o motivo da urxencia, sino que se fale e se defenda os intereses da veciñanza de Vigo. Moi ben, tengo palabra para todo o Grupo Socialista. Pois, como xa vi no anterior pleno, por logo, o noso alcalde dicía teña a ver reunirse cos grupos desta corporación para debater como solucionar o problema creado por nós antes de que comecen as obras. Eu creo que como a moción presentada polo Partido Popular vai neste mesmo sentido, só dicir que van ter o meu voto a favor. Bueno, sobre o contido da moción, este é un tema que evidentemente se arrego aquí varias veces, eu vou de novo a facer historia de cal foi a historia desta moción. Nos, este grupo, lembrarán, presentamos no seu momento unha serie de proxectos para ser financiados por superávit de 2018. Entre eles, había un proxecto que era para instalar uns servicios, uns baños e unha serie de prazas para autocaravanas na praia de Broña, nas inmediacións da praia de Broña. Ben, pois ese proxecto implicaba que eses servicios e esas prazas se situaban nas proximidades do hotel, que era o Hotel Beiriña do Mar. Lembrarán vostedes. Lembrarán que os baños estaban pensados na parte cercana á estrada, porque era o único sitio, pensábamos nós en aquel momento que era un dos poucos sitios que tiña posibilidade de conexión directa coa rede de saneamento. E, ademais, desa maneira, dotábamos de servizo a área de Carabán. Lembrarán vostedes que se negaron, en pleno, a apoiar ese proxecto. E que pediron vostedes unha comisión para debatir e reformular ese proxecto. E que nós aceptamos, evidentemente, crear esa comisión e discutiuse este proxecto e outro máis, todas as sendas da praia de Broña de Sabido, discutilos e acordar entre todos os grupos reformular esos proxectos. E vostedes saben perfectamente que chegamos a un acordo. Ese acordo foi, entre outras cousas, situar os baños onde finalmente indica o proxecto, nunha zona máis próxima ao real, nunha zona que ademais daba circunstancia de vostedes mesmos, porque eso foi suxestión de vostedes que coñecían o terreo, sobre todo o Grupo do Partido Popular, indicaron que aí é posible que puderase conectar a rede de saneamento, os servizos, sen ter que estar tan longe do real, e iso fixemos. Reducimos o número de prazas de autocaravanas, quedando só en 2, e finalmente, vostedes se non co seu voto a favor, polo menos coa súa abstención, permitiron aprobar eses proxectos. Eso foi así. Eso foi así. Entón, agora vostedes, meses despois, porque efectivamente hai dous veciños, un ou dous veciños, por certo, os baños prestan un servizo para os usuarios da praia, que son centos. E hai dous veciños, porque hai que dicilo, que amosaron a súa desconformidade por un temor, bueno, de que eses baños aí lle causen algún tipo de problema, que nós entendemos que non vai causar ningún. Cando nós fomos falar con eses vecinos, tratamos de explicar iso. Bueno,
e non fomos capaces de conocer. Pero cando falamos de veciñanza de veciños, falamos de dous veciños. Dous veciños. Non sei se vostedes lle preguntaron aos usuarios da playa, verdad? Aos centos, miles de usuarios da playa, se lle parece mellor outra urbanización ou se lle causa grande problema. Entendo que non. Ben, isto é o que chama oportunismo político. Vostedes fagan o que queren, é oportunismo político. Agora explica que o proxecto está aprobado, o proxecto aprobou por este pleno, nese lugar, tal como está plantexado, vale? Non só está aprobado, senón que está felicitado e xudicado. E mesmo xa se empezaron a facer algunhas labores. Se vostedes queren que se paralice, non se preocupen. Paralizamos, vale? Paralizamos, vale? Nos unimos a estar en contra deste pleno, en este sentido. Ahora, isto é oportunismo político. O único que persigue é poñer trabas á labor deste goberno. É así. Iso é o que persiguen vostedes. Vale? Porque vostedes saben perfectamente que se eses proxectos, eses valles están aí, foi porque vostedes quixeron. Porque nós tiñamos outra localización. E que vostedes nos tumbaron. Esa é a realidade. Entón, sigan. Se agora planteamos outro lado e hai un veciño que protesta, pois tampouco os poderemos. E así, seguido, e non tenemos baños na praia de Logroño. Esta é a conclusión que podemos chegar. Esta é a nosa postura. Non temos máis que dicir, ten a palabra compartir con vos. Bueno, o que vostede lle chama oportunismo político, eu chamo en defensa dos intereses dos vecinos. Cada un chama as cousas como a simple. Nós non queremos que se paralice por completo isto, nin que se paralice a obra e que nos paguen eses daños. Dice que se teña en conta a opinión de seus vecinos. Hai outras publicacións que se poden dar, hai solucións constructivas que se poden levar adiante para que todo o mundo este satisfeito por esa obra. O acordo que di que tomamos, por encima de calquer acordo que nos podamos tomar, para nós, por encima de todo isto están os intereses dos vecinos, sean 2 ou sean 2000. Bueno, en canto a que está o proxecto adjudicado, todo eso, como a moitos outros dos que vostedes fixeron modificados, é dicir, que vostedes transformou de decir que esos proxectos poden ser variados casi en calquer momento, evidentemente, cando está feito, non. Por iso, este é o momento de retomar ese tema e de intentar facer algo que satisfaga a persoas que van a ter permanentemente diante da súa casa uns aseos. Nós sabemos que as obras sempre incordian diante da casa, pero o resultado desas obras non é o mismo ter unhas aceras diante da casa dun que ter uns baños diante da casa dun. Non é o mismo. Entón, pensamos que se sen dous, pois, que habría que ter en conta pois, os seus intereses. Moi ben, temos que... perdón. Moi ben. Vostede di que, primeiro nada, que a verdad que é sorprendente a súa intervención. Primeiro porque nos acusa de oportunismo político, cousa que non é certa e, ademais, nós en particular non podo negar, demonstramos con nosos feitos ao longo deste ano. Pero, aparte disso, é sorprendente porque vostede di que é dos veciños en contra de centos de miles de visitantes que ten a praia de Logroño. E vostede, como alcalde de todos os veciños de Outes, non estará en contra deses dos veciños, porque vostede tamén representa eses dos veciños. Por moito dos veciños, como se foran veciños só. Vostede tamén nos representa. E nós, no Belegá, entendemos que o que busca esta moción, o único que busca esta moción, é falar con esa veciñanza. Cousa que vostedes non se dignaron a facer como deberan. Intentar chegar a un acordo. Porque para unha cousa é falar e outra cousa é ter intención de chegar a un acordo. Hai moitas alternativas, hai moitas posibilidades e en que houbera un acordo inicial, naquele momento non se tiña constancia de que houbera ese problema con eses vecinos. E tamén é certo outra cousa, centos de miles de visitantes, unha cousa son os visitantes que usan a praia unha vez, dúas veces, ainda que sean todos os días, e outra cousa son os que viven ali todo o ano. Hai moita diferencia. Eso é unha demagogia pola súa parte enorme. Os principais afectados de calquera obra que se realice en calquer lugar son os directamente afectados, os que viven máis próximo a esas actuacións. A verdade é moi triste escoitar por parte dun alcalde
que se poña diametralmente oposto aos seus vecinos. É moi triste. É moi triste. Vostede debería ter un ton bastante máis conciliador do que leva demostrando durante estes meses. Moi ben. Partido Socialista, desculpe. Parece ser xa vostede a un tal famoso Jacob, non sei se... porque están todos en contra mí. Esa é a súa visión dos feitos. Eu dixen aquí neste pleno, e repetireino, que me podo equivocar, e de sabios é rectificar. Eu agora que falou vostede de que había miles de usuarios da playa, preguntoulle, digo eu, preguntoulle vostede a eses miles de usuarios da praia de Groña cando vostede quería poñer 9 ou 10 plazas para autocaravanas sacándolle o sitio para aparcar eses miles de usuarios que lles parecía? Porque o mellor non estaban moi contentos de que usted quixera poñer 8, 7, 9, 10 plazas de autocaravanas. Refiérome que cando hai un problema, ainda que sea un veciño ou que sean dous, o que temos é que estar do lado dos veciños. Sigo pensando que lle vai pasar como a Java. Vai quedar vostede só. Pero ahora estou fritos negro, pero non che vou dicir. Mira, humildade, eu reitero o dito, non? Sempre que temos unha queixa veciñada por unha obra a paralizarnos, non facíamos nada. Non facíamos nin a primeira obra. Esa é unha realidade. E vostedes saben perfectamente, en particular vostedes, porque gobernaron durante moitos anos. E vostedes saben que é así. En este caso, é máis que evidente, porque os precedentes son claros. Vostedes fixeron un xogo que, dende logo, non é un xogo moi adecuado e moi bonito políticamente falando. Primeiro nos din que un sitio non está ben, dinos que faga aquí, e agora dinos que aí non, que hai que facer un outro. Entón, iso non é a maneira, parece-nos a nós, de facer política. E despois, hai unha cuestión que tamén eu creo que é importante. Nós tratamos de dicirle, cando falamos con o veciño, que esa instalación, que son os baños, que é unha cabina absolutamente hermética, que está conectada seriamente, non ten por que crear ningún tipo de problema. Que problema vai ser? Entendemos que non. A verdade é que, repito, se diante de calquera obra, diante de calquera instalación que faz son feita, se hai un ou dous vecinos que sempre vai haber que amosan a súa disconformidade, non facemos absolutamente nada. Dito isto, nós tomamos en consideración o que pensamos que se vai aprobar agora neste pleno en relación a esta moción e actuaremos en consecuencia. Creo que xa temos que votar, non? Votos a favor da moción. Votos en contra. Apróbase con votos a favor do grupo. O Partido Popular debe negar o Partido Socialista. Temos entón algunha moción de urgencia máis? Sí, tengo copia de ustedes e o motivo de urgencia é que creemos que non é necesario agardar ni un minuto máis para a aprobación dunha moción que o que busca é proteger os miles de traballos que dependen da nosa ría e proteger o patrimonio natural. A urgencia desta moción ben motivada que nos últimos meses en febreiro deste ano aprobouse unha autorización para o retiro dos 1000 litros que obviamente co tema da pandemia polo medio se paralizou e foi seriando, pero vai pasando o tempo e agora empezan a retomar traballos para poder facer os vertidos que son moi perigosos para a nosa ría. E por iso creemos que é urgente, a maiores do que xa se comentou antes neste pleno, que obviamente os prazos para a presentación de mocións cambiaron e non nos foi posible presentarla anteriormente. Ten a palabra o Partido Popular sobre a ausencia. Nós pensamos que a reputación
voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que é correcta, estamos de acordo. Socialista. Pois eu, canto a ausencia e a moción, as dúas cousas ao mesmo tempo, vou dicir que deste viaxe quedei descolocado. E vou ser generoso, porque sabera de pequena, sigo sendo así de bo. Vou aceptar a ausencia da súa moción. Non sei se vai ser este o momento ou se na próxima comisión de pedir, como decía a antigua secretaria, independientemente que se defenda o noso alcalde a postura porque non lle vai ben, de pedir un pacto de cabaleiros entre os partidos aquí representados para salvaguardar o espírito da ausencia das mocións. Non sei cal sería o lugar adecuado. Digo, non sei cal é, sería cuestión de falar, de terlo en conta, pero, como se digo, vou ser porque só era unha vez. Non vou calificar a opinión que vostede acaba de transmitir porque non acabo de entender. Onde se sustancia se é ausente ou non é agora. Pois eu voto. Se vostede di, considera por mellor isto non é ausente, vota a favor, bueno, pois alá vostede. Nós seguimos dicindo mesmo. Esta moción, a moción é máis genérica, co que podemos estar de acordo, pudo ser presentado en tempo e forma. Agora ben, sigamos nese camiño. Votemos a favor e non estemos de acordo da xente, como do que se trata é de vamos a ver o que colamos, pois veña, votemos a favor da ausencia. Perfecto. Nós, evidentemente, imos actuar como pensamos que se debe actuar. Esta moción non é ausente, por moito que tenha sexa tremendamente relevante e importante, mesmo se pode levar ao pleno seguinte, se tiña que ter presentado en tempo forma, pero en este caso se pode levar ao pleno seguinte. Pero bueno, iniciamos unha nova secuencia. Votamos de funcionamento do pleno. Votamos a ausente desta moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Vale. Expoño. Sí, por favor, expoña. Pase a defender a moción. Hai uns anos aprobouse a autorización de verteduras con expediente solicitada por Tunsten Sanfins, filial do Grupo SACIR, para realizar o desagüe das labores inundadas da mina de Sanfins en Lousame. Ao longo dos últimos anos, nun expediente interminável, a empresa mineira tentou enganar a Administración de Augas de Galiza argumentando a existencia dun fondo natural de metais para así tentar evitar un tratamento eficaz das augas ácidas da mina que, coas súas concentracións de cadmio, cobre e zinc, veñen contaminando de xeito continuado o río Sanfins, tributario do río Trao, o consecuente impacto sobre a nosa ría e os seus espazos en breve Natura 2000. A falsidade destes argumentos deixouse en evidencia no propio expediente de verteduras a raíz do informe requirido por Augas de Galicia á Universidade da Coruña. Por outra parte, a empresa mineira ven omitindo os continuos requirimentos de Augas de Galicia para a posta en seguridade das presas de residuos mineiros construídas en formigón sobre o leito en 1928 e 1939. En febreiro de 2017 elaborouse un informe descriptivo Presa Sanfins no que se describen detalladamente estas presas, a maior dela con máis de 50 metros de longitude de coroación, concluindo que se trata de presas de residuos mineiros e que, dado que están en desuso e sempre previa retirada dos áreas almacenados no vaso, debería considerarse a demolición restaurando o DPH ao seu estado original e proceder á restauración ambiental da zona afectada. O informe previo de Augas de Galiza recoñecía que a rotura da presa maior a menos de 6 km da ría podería producir un importante impacto ambiental de augas baixo por a grande cantidad de residuos minerados. Debemos ter en conta tamén que en febreiro de 2019 Augas de Galicia emitiu un informe sobre a titularidade das empresas de Sanfins que indica que pódese concluir
que a xestión, explotación e mantemento das dúas presas era realizada pola empresa mineira e que o uso destas balsas foi de tipo mineiro e non para o almacenamento de auga. Porque queda claro a responsabilidade da empresa e da Dirección Xeral de Minas en caso de omisión anterior de acometer as labores de recuperación nuclear. Por outra banda, en febreiro aprobouse unha autorización de vertido de 2000 litros por hora procedentes do bombeo dende as galerías mineiras como medida cautelar a través dunha planta piloto de tratamento sen que se certifique o risco para o medio natural e o aproveitamento marisqueiro ao estar estas augas que inundan as galerías ser de metais pesados anteriormente mencionados e que poderían poñer en risco, como xa dixemos anteriormente, milleiros de empregos na nosa comarca. En base ao exposto, propoñemos o seguinte acordo para o Pleno da Corporación Municipal de Outes. Declarar públicamente a oposición do Concello de Outes á solicitude de autorización de verteduras, instando a Augas de Galiza a que resolva o expediente denegado de tal autorización e poñendo fin a este procedimento. Instar a Augas de Galiza para que inicie as medidas sancionadoras oportunas e requiera a concesionaria mineira para que incida de forma inmediata a continuidade das verteduras, incluindo o selado, taponado e o rexeo de labores. Proceda a retirada dos residuos mineiros acumulados nas dúas presas de Lobos, así como a restauración ambiental do leito degradado, incluindo a demolición das presas. Instar a Xunta de Galiza para que, en cumprimento da Lei 26/2007, del 23 de outubro, de responsabilidade medioambiental, obriga a concesionaria a adoptar e executar as medidas de prevención, evitación e reparación dos danos medioambientais e que, no caso de omisión, retraso, resistencia ou obstrucción, inicie subsidiariamente a execución destas medidas con cargo ao patrimonio de Tungsten Santín SL, os seus administradores, propietarios, xerentes, director facultativo e demais responsables subsidiarios. Instar a Augas de Galiza, unha vez que se emitiu o informe determinado a titularidade e responsabilidade das presas, que tome as medidas necesarias para obligar a empresa e, en caso de omisión, a Dirección Xeral de Minas para poñer en seguridade as instalacións e se proceda ao seu desmantelamento e restauración. Instar a Augas de Galiza a que declare a caducidade do procedimento de autorización de vertidos e adopte as medidas sancionadoras que recolle o regulamento do dominio público e hidráulico e as medidas cautelares necesarias para que cesen de sitio inmediato as verteduras recentemente autorizadas, así como calquera outras que non se corroboren con non lesivas co medio natural. Remitir estes acordos a Xunta de Galiza, a Dirección Xeral de Minas e a Augas de Galiza, así como ao veciño Concello de Lousame, onde se atopan as instalacións. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, pois nós non imos a votar en contra dos acordos desta moción, pero consideramos que, debido á complexidade técnica do tema que ocupa esta moción, que non foi facilitada no día de onte, pois non contamos co tempo necesario para poder analizarla convenientemente e asesorarnos sobre diferentes aspectos que nelas se recorren. Por tanto, ímonos a abster na votación. Moi ben, portavoz do Grupo Socialista. Pois eu, como vos dixen antes, deixácheme descolocado por unha parte que di o Partido Popular, que me sentín así con demasiada información moi rapidamente e nun intre moi curto. Claro que pode ser un problema. En caso de haber unha contaminación das augas de cara a nosa ría, un corremento de residuos, tamén pode ser un problema que rompo aí que de contención do envase e tal. Sigo dicindo con respecto á ría. Todo o que sexa repoñer, coidar o noso patrimonio, a nosa paisaxe, estamos de acordo que sempre bo para todos, e sobre todo a nosa ría, que é unha importante fonte de ingresos para moitos dos nosos vecinos. Xa digo, deixaron un pouco descolocado porque non tuve emoción así a entrar no fondo das cuestións, pero, bueno, o espírito da moción estou totalmente de acordo con ele. E xa digo que a ría para nós ten que ser moi importante cuidar. Non con ustedes. Bueno, nosa relación ao contido os acordos que se propoñen nesta moción, en líneas xerais tamén estamos de acordo.
evidentemente tampouco temos o tempo que queríamos para analizarlo. Non dista moito, se non lembro mal, nunha que o noso grupo presentou cando estábamos na oposición, se non lembro mal, porque é un tema recurrente, é un tema que sí que é importante, evidentemente importante, pero sí que xa leva tempo, pois, digamos, tocándose e abordándose en toda a comarca, o problema das balsas da mina de San Fins, e, por tanto, calquera, digamos, medida que se tome en relación á protección da nosa ría, pois, debe ser apoiada, debe ser benvida, non? Temos, ademais, que, repito, este é un tema xa marido, é un tema que está suficientemente estudado como para que se tomen xa as medidas oportunas. Por tanto, nos tamén vamos a votar a favor. Se ten algo máis que dicir? Bueno, procedemos á votación. Votos a favor na moción. Votos en contra. Abstencións. Votos apróbase por votos a favor do Partido Goberno, de DNG e do Partido Socialista, con abstención do Partido Popular. Moi ben, bueno, pois agora, se non estou equivocado, pasamos, en primeiro lugar, a contestar as preguntas que se plantearon de forma oral no pleno anterior, no pleno de agosto. Non sei se está vostede... Sí, empezan as preguntas. Había dúas preguntas do Partido Popular e dúas do Grupo Socialista. Perdón, é que non entendí. Había dúas preguntas, sí? Sí, había dúas, pero non era completa. Ahora vou aclarar. A primeira pregunta é a seguinte. No pleno ordinario de suyo, o noso grupo fixo ao Goberno un rogo para que tomasen as medidas necesarias para solventar o mal estado en que se encontraba o cierre do baixo da fachada do edificio número 33 da Avenida de San Cantio. Queremos saber, fixo o Goberno Municipal algo ao respecto? E de ser así, que foi o que fixeron? Ben, efectivamente non fomos coñecedores deste problema porque así non lo trasladaron os vecinos. En agosto o parellador municipal emitiu un informe sobre o estado da fachada. Logo, había un problema fáctico a hora de notificar, de facerlle, digamos, chegar el dito informe, que, entre outras cousas, fai, efectivamente, a referencia ao mal estado deses muros. Había un problema, repito, fáctico, porque non se... o propietario do baixo, pois é difícil contactar con ele, porque non se sabe se é unha empresa, se non, hai varias empresas implicadas, algunhas xa desapareceron. Entón, bueno, pois, finalmente, bueno, pois, enviouse o requirimento, pois, recentemente, e, bueno, agardamos que chegue o seu destinatario. Pouco máis podemos dicir. Sí, porque vale, está moi ben, pero sorpréndenos que despois de que no pleno de suyo fixéramos esta pregunta, que fora precisamente no día de hoxe cando vostedes dictaron unha resolución ao respecto deste problema. Sorpréndenos únicamente de suyo a setembro, a 2 meses, igual deberían de ter actuado antes. Se vostede ve un informe, no informe establecese que a visita a esa obra foi feita en suño, o informe de agosto, como estamos indicando, e, bueno, pois, despois os traballadores teñen a costumbre de coller vacacións e outras cousas, e, bueno, pois se notifica no momento en que se pode notificar. Seguinte pregunta. A segunda pregunta é a seguinte. Vemos que na disposición final da ordenanza reguladora do prezo público pola utilización dos servizos de conciliación da vida laboral e familiar ou desconcilia, di o seguinte. Disposición final. Esta ordenanza entrará en vigor o 14 de abril do presente ano 2019, salvo que en dita data non se teñan completado os trámites legais previstos nos artigos 49 e 70 da Lei 7 de 1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Neste caso, a vigencia queda demorada ao momento no que
se dé cumprimento ás previsións dos anteditos artículos. Firma a alcaldesa en funcións o 20 de agosto do 2020. Lendo o texto, non nos queda moi claro se é posible que unha ordenanza que se firma, neste caso por a alcaldesa en funcións, o día 20 de agosto do 2020, e se publica o 26 de agosto, poda entrar en vigor o 14 de abril do presente ano 2019. Podemos supoñer que é un erro de transcripción, pero queremos preguntarle se nos poden aclarar este embrollo e como se explica e finalmente que día realmente entra en vigor a ordenanza. Antes decía que era unha pregunta doble porque sucede o mesmo co regulamento de Outes Concilia que se publicou o día 27 de agosto. E, bueno, efectivamente, como usted indica, houve un erro de transcripción onde poñía 14 de abril de 2019 e que poñía 14 de abril de 2020, pero tamén como se establece no propio texto, bueno, pois a norma, evidentemente, pois non se publicaba no BOP pois antes desa data, pois pasa como todas as ordenanzas, non? Entran en vigor o día seguinte da súa publicación, neste caso, a ordenanza que foi cando entrou en vigor. E algo semellante sucede co regulamento. Non sei se... Sí, queda claro, se suponía que era un erro, pero a nosa pregunta iba un pouco máis alá, non sei se matizamos convenientemente, é se hai que volver a aprobar esa ordenanza ou se rectifica o erro sin que varíen os prazos habituais da entrada en vigor. É que non hai que rectificar si que era o erro, porque, repito, habría un erro, pero sería así. Non hai que rectificar un erro porque hai unha segunda, digamos, posibilidades, no propio texto se indica unha segunda, digamos, opción, que é que entraría en vigor ou entra en vigor, como calquera outra ordenanza, ao día seguinte de publicarse no BOP. Esta data, que estaba mal, que debe ser el 14 de abril de 2020, só sería, digamos, aplicable se se publicara a norma ordenanza no BOP antes do 14 de abril. Esa é a cuestión. Non, o que digo é que se vai a quedar unha ordenanza para sempre do 2020 dicindo o presente ano 2019. Se é... Bueno, creo que iso non ten efectos prácticos. Sí, eu entendo que é un erro, non vai por outro motor. Non había máis preguntas para esta parte. Tiña un Partido Socialista dúas preguntas, non sei se están aí. Sí, pero eu voulle, co seu permiso, porque non me gusta máis quen queira pode tirar o pleno anterior que a física. Pois vou facerle só a pregunta, voume comer a exposición de motivos. A pregunta decía, realmente é como vai vostede gobernar e adecentar o noso concello? Segundo o marque o Facebook, ou tendo en conta os órganos e partidos aquí representados? Bueno, está, sí, a pregunta está. Nós imos gobernar o concello atendendo ao noso programa, as necesidades que detectamos e as propostas que se nos plantexen. En calquera caso, sí que, bueno, entendemos que as redes sociais son un medio para que a veciñanza dé a coñecer as súas problemáticas e estamos atentos tamén ao que apareza nas redes sociais, evidentemente. E tamén indicarlle que os veciños, en xeral, a quen así o desese, que temos unha aplicación posta en funcionamento dende hai meses que se chama emersia.gal/outes, que sirve para que calquera veciño poida plantexar unha incidencia sobre o mal funcionamento de calquera cuestión. Sabe que eu mencionei na pregunta, na exposición de Outes Emersia. Bueno, non o teño aquí, pero vale, A seguinte pregunta, había outra pregunta? Sí, decía se había algún problema na toma de auga que hai no río de Vigo. E eu entendo que se refería, efectivamente, hai a toma, sí, non é a zona de auga. O problema que houve de suministro de auga potable, realmente non chegou a haber grandes problemas de suministro. Houve un momento donde, seguramente derivado das condicións climatolóxicas do verán, que foi un verán particularmente seco, en segundo lugar, de que tivemos máis consumo que outros anos, posiblemente tamén teña que ver isto con o confinamento e todos os efectos derivados. Bueno, pois houve un momento onde o stock de auga acumulada nos depósitos non era o adecuado e, pois, o que se fixo foi tomar as medidas oportunas para establecer
pois, os niveis que se consideraban adecuados. Pero xa está establecido, xa está establecido. Ben, logo temos, non había máis preguntas, se non me equivoco, do pleno anterior, e temos unha serie de preguntas presentadas en tempo e forma, en primeiro lugar polo BNG e en segundo lugar polo Grupo Socialista. Entón, o Grupo do BNG ten a palabra. Coa situación sanitaria actual, parece axeitado o espazo actual do punto de atención á infancia? Pensan que se pode garantir o cumprimento do protocolo cos medios actuais? A ver, o espazo do punto de atención á infancia non é pola situación actual, en xeral non é o máis adecuado, nos gustaríamos ter un espazo máis amplo, por iso estamos traballando para instalar o punto de atención á infancia no Colexio Vello do Concello de Ro. En segundo lugar, o que sí podemos decir é que se está garantindo o cumprimento do protocolo, por así non o trasladan, evidentemente, os responsables da área, e, por tanto, non ten que ver o tamaño, neste caso, coa capacidade ou coa posibilidade de cumprir o protocolo. Nós entendemos que bueno, se está falado aquí da intención, e estamos de acordo con que se leva o punto de atención á infancia ao Colexio Vello do Navascués, pero resulta que tamén está valeiro o Colexio Novo do Navascués, que sí que estaba relativamente adaptado para ese uso, e non analizaron a posibilidade. Sí, vamos a ver, claro, pasa que usted descoñece que para poder utilizarse un inmóvel como punto de atención á infancia ten que pasar unha serie de requisitos, ten que ser aprobado polos órganos pertinentes da Xunta de Galicia, e non vale calquer espacio, ten que cumplir, ese espacio cumple, e por tanto non podemos trasladar a donde queiramos, por moito que teñamos moitos espacios valeiros, o punto da atención á infancia. A seguinte pregunta é, uns veciños dixéronos que hai canalización da Liga Municipal de Aulas aínda con uralita ou cemento comprimido no Cunchillo. É isto certo? É certo, sí. Vale, moi ben. Pensaba que se podían extraer un pouco máis, pero xa meteremos en oral outra pregunta. Ben, en que estado de tramitación se atopa a obra da Avenida de San Cambio, cando está previsto o comezo da súa execución? Bueno, por lo que sabemos está pendente de sair a licitación, e ao mesmo tempo a licitación está pendente de que se incorporen os créditos orzamentarios oportunos. Bueno, pois nos agardamos que se execute o antes posible, que o goberno bipartito que actualmente preside a Deputación pois este o máis áxil posible para atender esa demanda tan necesaria que temos no Concello, e non ter que esperar outros 4 anos máis para que esa obra se execute. Que trámites releva realizado o Goberno para darlle cumprimento á moción aprobada no pleno anterior para paralizar o derribo das escaleras do Orbán, e están comprometidos a cumprir o acordo? Vamos a ver, nós o que fixemos foi solicitar un informe sobre a posibilidade de avanzar as escaleiras, que estamos pendentes de recibir, a ver se o recibimos próximamente, e en canto ao cumprimento deste acordo, se é factible do punto de vista técnico e administrativo, cumpliremos, senón, pues, entendemos que non se pode cumplir. Vale. Que trámites leva realizado o Goberno para dar cumprimento á moción aprobada no pleno anterior para analizar a posible compra da casa de Pose? En que situación se está? Vamos a ver, nós fomos facer unha visita ao goberno no inmoble, o que evidenciamos é que, bueno, o interior do inmoble está nun estado de evidente necesidade dunha reforma profunda, que entendemos ademais a simple vista que pode ser moi onerosa. En calquer caso, estamos pendentes de recabar a información técnica sobre os custes e a viabilidade tanto dos usos que queramos dar como da reforma para valorar se se procede ou non a comprar e para valorar os pasos a seguir, non? Cando pensa en cumprir coa totalidade dos acordos presentados nos últimos plenos sobre transparencia institucional e plenaria? Vamos a ver, creo que xa foron varias propostas e varias mocións sobre a cuestión que vostedes denominan de transparencia, e no que se refire ao grupo de oposición, nos reiteramos que vostedes teñen a información e os medios necesarios a este pleno, teñen acceso directo ao libro de decretos da alcaldía para coñecer as gestións que realiza este goberno.
no referido ao tratamento dos vídeos dos plenos, que é outro dos temas, bueno, cando teñamos persoal disponible e capacitado para facer, pues trataremos de levar a cabo estes acordos. E, en canto ao microfonado, pues estamos pendentes de recibir todos os orzamentos para bueno, pues tratar de instalar o microfonado nesta sala de plenos. Moi ben, eu únicamente puntualizar que en canto á información de periodicidade semanal, que vostede di que estamos disponibles nos decretos, reitero, porque non entendeu xa as 20 veces que explicamos que non se refería a iso. A información trátase de cuestións que vostedes emiten ou teñen intención de realizar nese tempo, non cando xa está feito. Cando xa está feito sabemos de sobra, que está o libro de decretos da alcaldía no fiscal que podemos consultar. Home, hasta aí chegamos. Nós o que queremos saber é que cuestións teñen vostedes a intención. Por exemplo, na moción que se aprobou do PER, vostedes deixaron que cambiaron aí os trámites ou solucionando unhas dúbidas e eso xa se sabería se tivéramos esa información de antemano. Por tanto, non sei, se queren vostedes, se queren, quedamos un día e explicamos realmente o que queremos con esa moción. Se vostedes teñen intención de cumplirla. Pase que vostedes non teñen. Nós entendemos perfectamente o que vostede quería con esa moción. E nos reiteramos que este goberno cumple escrupulosamente con medidas de transparencia que cumplen todos os gobernos, algúns non, seguramente. E, por tanto, pues nós o que non se cumplir é caprichos. Que está aprobado ese capricho. Segundo usted, claro, que non é capricho, pero claro, segundo usted ese No, perdón, non ten vostede a palabra. Moi ben, vamos. Democrático. Como seguimos? No pleno ordinario de novembro de 2019, case hai un ano aprobouse unha moción de BNG para candidatar ao Monte da Pena como espacio natural protegido. Na mesma moción establecerse un prazo de 2 meses para dar os primeiros trámites. Despois de todo este tempo que trámites se fixeron, en que situación administrativa se atopa o cumprimento desta moción? E cando se deron os primeiros trámites? Bueno, nós temos solicitado un informe a un biólogo sobre a posibilidade de incluir este espazo, proteger de forma formal este espacio, e do mesmo xeito que recentemente tamén encargamos outro breve estudio a un arqueólogo para non só proteger do punto de vista ambiental, como senón tamén do punto de vista, digamos, do patrimonio arqueolóxico. En concreto, pois en Xaneiro contratouse os servizos do biólogo, además coincidiu que vamos incluir no mesmo contrato, por así decirlo, que o traballo que esta persoa iba a facer para a análise ambiental, o impacto ambiental nos parques eólicos en marcha actualmente no Concello. Bueno, pois estamos agardando, ainda non deu cumprimento a este encargo, pero estamos agardando que o faga de forma o antes posible. Ten vostede... Cando se dá o primeiro trámite? Dixo non? En Xaneiro. En Xaneiro. Perdón, non esquece. En febreiro deste ano aprobouse unha moción do BNG para a limpeza, posta en valor e a habilitación dun espazo de dignificación na Marea da Serra. Fíxose algún trámite para darlle cumprimento a esta moción aprobada por unanimidade e cando prevén que se lle poida dar cumprimento total? Como vostede está vendo, permítame esta é a maneira de controlar a labor do goberno. Esta é a labor, a maneira que se practica en todos os plenos de toda Galicia e toda España de controlar a labor do goberno. E eu vou contestar, evidentemente, este que me plantexa. Estableceuse contacto con demarcación de Costa de Galicia, con xente de demarcación, a Fera Emil, que estivo voltes en xullo pasado, visitou esta zona, visitou neste caso a compañía Noel, e quedou pendente de elaborar un breve informe para ver que actuacións se poden facer para enfrentar esa zona. Se ten usted que non hai máis preguntas, non? Non. Moi ben. O Partido Socialista ten 3 preguntas. Sí. Cando queira vostede toda a pregunta. Pois o Partido Socialista desea preguntar ao equipo de goberno se se fixo algún trámite ou valoración sobre a moción presentada por este partido en canto a entubar, limpar e canalizar unha parte da subida do bosque. Ben, como xa comentei outros días, xa se, cando vostede plantexou a moción, se non me equivoco, que xa se fixará unha xestión como a canalización nas inmediacións desa mesma zona do lavadoiro, non? En canto a que vostede indica, sí,
fixos unha valoración, pero estamos pendentes de recibir un informe por parte do técnico sobre a posibilidade técnica de entubar, limpar e efectivamente canalizar esta zona. Estamos pendentes de recibir un informe. Segunda pregunta, por favor. Como se atopa o rogo presentado por este grupo sobre o espello do cruce de Intins a Coiradas? Fixeron vostedes algo ao respecto ou é un tema apartado? Iba a facer unha brincadeira, o robo atópase ben, pero, agora en serio, estamos pendentes da adquisición de un número de espellos, porque adquiríranse, non sei se foran 5 semanas atrás, xa se colocaron, entón agora vamos a adquirir outro número deles e vamos a tratar de atender este robo con esta adquisición. O robo atópase ben, Vale, que se o colle o virus, cuidado. Tercera pregunta, vamos a ver. Parece ser que Telefónica ten aberto outro trámite de villas cun veciño de San Jorge e que afecta a varios veciños máis debido á pérdida de señal. Saben vostedes algo ou esperan tamén a contestación de Telefónica do tema da antena? A antena, estaba pensando agora en saber. E se non nos equivocamos, eu penso que non está, ese problema está solventado. Efectivamente, fixemos os trámites oportunos e mediamos, basicamente, porque había un problema e, se non estou equivocado, o veciño accedeu a colocar un posto provisional para colocar convenientemente na súa finca o cable. Sai máis unha semana, porque xa foi a semana pasada, e bueno, por menos temporalmente, pues este problema debería estar solventado. Ben, e non hai máis preguntas contestadas por escrito, agora o que hai é preguntas que se plantesen oralmente por parte dos distintos grupos. Entón, ten a palabra, por favor, do Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Si temos 3 preguntas para facer. A primeira é a seguinte. No pleno extraordinario de outubro do ano pasado, preguntábamoslle ao goberno local se tiñan a disposición os terreos necesarios para levar a cabo a obra senda peonil para a seguridade vial do cruce da praia de Broña ao cruce de Tabido. Contestáronos que naquele momento non era necesario telos porque ainda se estaba na fase de disposición de créditos para poder afrontar a obra. A día de hoxe, esa obra xa está adjudicada e, por tanto, pode comenzar en calquer momento. Entendemos que nesta situación sí que será preciso ter todos os terreos a disposición. Entón, preguntámoslle ao goberno dúas cuestións. É necesaria a disposición de terreos non públicos para a execución da obra? E, de ser necesaria, xa teñen a disposición do Concello todos os terreos precisos? A segunda pregunta é a seguinte. Fai unhas semanas subironse Carmela, a quen queremos, por certo, agradecerlle desde aquí o gran traballo que fixo no Concello durante todos estes anos e desexarlle que disfrute felizmente desta nova etapa da súa vida. Dito isto, dende fai anos, o Concello de Outes ven ofrecendo aos veciños un programa de prevención e reducción do abandono escolar e axudar así aos rapaces con dificultades, tamén aos maiores que pretenden incorporarse de novo ao sistema educativo, que atendía precisamente esta traballadora. A pregunta é: como están solventando a falta desta traballadora para poder darlle continuidade ao programa anterito? E a terceira pregunta é: no folleto de actividades para o outono-inverno inclúen a impartición de algunhas delas no Centro Sociocultural de Viladomonte. Sabemos que o edificio vai a ser obxecto dunha obra de rehabilitación, polo que presumiblemente non estará disponible de momento para acoller esas actividades. O que queremos saber é que solución lle van a dar a esa condición. E non hai máis preguntas pola nosa parte. Moi ben. Tengo a palabra. Nós temos dúas preguntas. En canto a pregunta exposamos por escrito sobre a canalización de Praia Municipal de Auga no Concello, preguntamos se teñen constancia de se hai este tipo de organización en alguna outra parte do Concello, se teñen constancia ou non
de que pueda ser un riesgo para a saúde este tipo de canalización, o que pueda ser un perigo en definitiva para a calidad municipal de auga, e si teñen pensado realizar alguna acción ao respecto. Eso por un lado. Por outro lado, podemos paralizar porque se continúe o programa de outono teatral seguindo un protocolo durante esta pandemia. Creemos que a cultura é algo seguro, sempre que se sigan as normas sanitarias, e justamente por isto, e porque nos alegramos de que se leve adiante, sorpréndenos que non se lle dé cumprimento a unha petición que fixamos hai uns meses para que se celebraran os plenos con público na Casa da Cultura seguindo unhas normas sanitarias. Entendemos e respetamos que no seu momento non se fixera, pero non entendemos polo que agora mesmo, levando o tono teatral adiante, non se pode facer iso. Entón, preguntamos cal é o motivo e se o pensan celebrar. Esperemos que me responda xa con público seguindo as normas sanitarias. E sería iso. Moi ben. O Grupo Socialista ten unha pregunta que facer para o seguinte pleno. Non, porque estou considerando que vou hablar da seguinte forma, e como me vai contestar no seguinte pleno, xa lle por escrito oportunamente. Moi ben. Ahora temos robos, se non me equivoco, tiñamos unha serie de robos presentados en tempo e forma por o BNG e son os únicos que temos, non? Presentados. Entón pode facer eses robos. Moi ben. Hai un par de anos fixéronse unhas obras por parte da Xunta de Galiza no CEI de Outes no que non se mellorou en accesibilidade. A día de hoxe o noso colexio non conta con ascensor, dificultando así a escolarización de nenos con mobilidade reducida. Rogamos que se lle inste a Xunta de Galiza para que instale un ascensor no CEI. Visto que non se cumpriu con robos presentados no ano pasado, volvemos a rogar que o Concello faga os trámites precisos para que se cumpra coa Lei de Memoria Histórica nas fontes e na placa franquista de Entres. No pleno ordinario de xullo deste ano pedimos que se retirara uns escombros da piscina municipal que levan aí anos e visto que ainda non se fixo, rogamos que se proceda con nada. Nos plenos ordinarios de agosto e outubro de 2019, hai un ano, pedimos que limparan a panza que hai en fronte da Adá e despois de múltiples comentarios neste pleno e máis de un ano seguen sen cumprir. Rogamos que limpen a praza de enfronte da Adá. A Xunta de Galiza non está asumindo os custes derivados da pandemia e mentre non o fai o que debera, que de feito constanos que non o vai facer, polo que se comentou no pleno desta semana do Parlamento, o Concello pode paliar esta carencia en certos ámbitos, onde BNG creemos de vital importancia, como ben se reflexou na moción do PSDG aprobada recentemente coa nosa emenda, que o colexio e o instituto conten con máscaras para que poidan repartirlas ás persoas con máis necesidade. Rogamos que se doen lotes de máscaras aos centros educativos do Concello para que se cubra esta carencia. No sentido do anteriormente exposto, rogamos que se analice a viabilidade de que o colexio supla con 4 persoas e, perdón, por aquí, porque constanos de que isto xa está solucionado, entón, o decae porque xa está solucionado por parte da Inspección de Ensino. Finalmente non. Rogamos que se aumente o servizo de limpeza do CEI unha persoa a maiores durante o período lectivo da mañá. Durante o período de confinamento, as nais e pais vironse de repente obrigados a gestionar unha serie de programas de informática para poder axudar as súas fillas e fillos coas tarefas escolares. A aula virtual que se usa no colegio existe unha serie de coñecementos de informática que non todos tiñan adquirido. Por isto, rogamos que dende a aulas de informática do Concello se impartan clases específicas para que as nais e pais que queiran poidan formarse. Moi ben. Ben, agora, se usted rematou, pues temos os robos orais. Sí, non como varios. Empezo, non? Sí. Ben, primeiro deles é o seguinte. Chegáronos queixas de varios veciños da parroquia de Rou en relación á limpeza de cunetas que se fixo en varias pistas desa parroquia no entorno do cruceiro. Varias delas coincidentes co trazado de obras dispostas e aprobadas polo anterior goberno que ainda vostedes non executaron, como a reivindicación do camiño Pla de Carballo, o camiño das Lases, o camiño do Parque Otellero, o camiño das Bouzas e a Rúa dos Moinos. Os veciños consideran que se fixo unha actuación moi exagerada, xa que se chegou por limpeza
o mesmo borde do asfalto sen respetar o terrón adxacente ao pavimentado, conseguindo deste xeito que a plataforma do vial se estreitase de maneira que se dificulta moito o cruce de vehículos, circunstancia que supón un risco considerable para a circulación. Polo anteriormente exposto, rogámoslle ao Goberno Municipal que lle dea unha solución a este problema, de maneira que se evite a falta de seguridade vial que están a sufrir os veciños usuarios destas pistas. Segundo rogo. Cando chega o inverno e con elas choivas, pola pista que vai dende Brión de Abaixo ata a carretera de Campeiro, adoita a baixar unha gran cantidade de auga que destroza o camiño. De feito, xa se formou un regueiro polo medio do mesmo e en ocasión chega a negar a vaguada. Debido a este feito, rogamos que procedan a practicar portas transversais ou calquera outra actuación que consideren e que solucione este problema para os vecinos. Terceiro rogo. Vemos que no folleto de actividades por o outono-inverno do ano 2021, en relación ao Centro Sociocultural de San Cosme, solamente aparece a programación dun taller de bailoterapia o martes a 7:30. No ano pasado, viñase impartindo dentro deste marco de actividades un taller de musicoterapia adicado principalmente á pandeireta. A esta cita acudían alrededor de 20 personas que, de terse programado de novo, terían a intención de volver a existir este ano, pero vemos que non aparece na programación. E o mesmo sucede cunha actividade de gimnasia terapéutica que se viña impartindo desde xa fai anos, un día a semana, ás 8 da noite na Casa de Cultura, a actividade que era moi valorada polos usuarios, principalmente polo seu horario. Pedimoslle ao Goberno Municipal que reconsidere estas eliminacións de actividades e que solventen o malestar dos usuarios das mesmas. Agora, imos con outros rogos, como saben sendo habitual, convírtense en repetidos ou en tripitidos. Cuarto rogo. Trátase de un rogo que xa fixéramos no pleno de decembro pasado con respecto ao problema de anegamentos que sufrían os veciños de Brión de Arriba, derivados da baixada sin control das augas do monte, aínda que posteriormente vostedes fixeron algunha actuación ao respecto, é certo, non a completaron. No pleno de maio tivemos que rogarles de novo que a finalizarse, dándolle solución á existencia dunha zanja transversal pola que discorría a auga sin canalizar e dificultaba o tránsito polo camiño. Agora, os veciños volven a transmitirnos que a situación segue sendo a mesma e que, debido ás últimas choivas, xa volveron a atisbar o comportamento da auga e temen que, cando chegue o inverno, volvan a ter os mesmos problemas que o ano pasado. Rogámoslle ao Goberno que tome as medidas necesarias para que isto non volva a suceder. O quinto rogo, tamén repetido, no anterior pleno expusémoslle a problemática que existe nos cruces das pistas da parcelaria da Agra de Intins, referida á inseguridade que supón o deterioro e desaparición de señais de stop esos cruces, feito que se ve agravado polo millo que está plantado nas parcelas e que dificulta moito a visibilidade. Pedíamos que tomasen as medidas necesarias para solventar o problema, pero evidentemente non nos referíamos a que vostedes esperaran a que cortasen o millo para mellorar a visibilidade. O que te rogamos de novo é que lle poñan solución a este asunto, xa que constituye realmente un problema de seguridade vial porque non hai absolutamente ninguna visibilidade. E o sexto rogo, que tamén é repetido, aínda que nesta ocasión non lle fixemos nós por primeira vez, senón que lle fixo o Bloque Nacionalista Galego, e nós queremos sumarnos a esa petición. Sorpréndenos ver que na página web do Concello, na pestaña de transparencia, siguen sin estar colgadas as actas dos plenos dende o ordinario de agosto do ano 2019. En aras de que todos os veciños podan ter un fácil acceso a estes documentos, rogámoslle ao Grupo de Goberno que no futuro as poñan a disposición por esta vía e procedan á inclusión das que faltan dende agosto do ano pasado. Non temos máis rogos desta volta. Moi ben. O general? Un rogo, ¿verdad? De que a Miñaza da Rua da Margarida comunicounos a necesidade que teñan dunha beira rúa ou dun camiño no seu defecto para camiñar seguramente, porque está na xerada, despois da instalación Pérez, hasta o comezo de Piñeiro, e haría moi complicado camiñar seguramente a diario. Por lo tanto, rogamos que se analice unha alternativa para que esta veciñanza poida camiñar seguramente. Vale.
E... Si teño. Sí. Teño un bravo porque fui mirar esta semana e sabín que taparon a cochanca que había na entrada del estadio. Entonces, o meu bravo é que despois de tapar os buratos e acertalos, que cousa que agradecemos, retiren, se pode ser, a lousa que quedou, entre comillas, aparcada na comarca. Moi ben, se non hai máis preguntas nin robos, remata o pleno.